Nin Santiago, nin Arteixo, nin Vigo. O concello máis rico de Galicia é Oleiros. A renta media dos veciños deste concello é nin máis nin menos que de 47.000 euros. Chama a atención que os nomes das rúas sexan Avenida Che Guevara, Simón Bolívar ou Salvador Allende. E é que o alcalde Ángel García Seoane, máis coñecido como Gelo, é firme defensor da Revolución Cubana e da causa palestina. Pero que ten este concello que atrae a veciñanza con máis cartos? Pois ademais das praias e as vistas incribles, Oleiros conta con parques moi coidados, terrazas, gimnasios, colexios e con casas así non é de extrañar que haxa rumores de que ata Richard Gere quere vir vivir aquí. Pero son realmente todos os veciños tan ricos? La mitad sí es de Inditex y hay abogados, arquitectos, futbolistas. É rico o que rico? Eu non, desde logo, Es una población para parar aquí, dormir y ir a trabajar a Coruña. Cómo va la gente, el nivel, ellos lo anotan los coches. A ver, hai gente de todo. Pois ben, parece ser que hai de todo un pouco.